En San Suán, a sardiña molla o pan. Este ano a sardiña se molla o pan antes da data, pero o seu tamaño todavía non logra as medidas que require o consumidor. Eso sí, malia que medianeira, está exquisita. Comprobámolo no Mercado Municipal da Pobra. No Mercado Municipal da Pobra hai sardiña, medianeira, pero de excelente calidade. Ante a escasez de sardiña de bo tamaño, os praceiros da Pobra decantáronse por mercar a sardiña en Rianxo, cun tamaño aceitado para asar e de moi boa calidade e frescura. Bueno, de momento non hai sardiña grande, pero que medianillo sí que temos bastante este ano, mas está moi bo, moi bo. O de Rianxo está fenomenal. Pasa que non é esa sardiña grandona que se asa no San Xoán, pero bueno, vale para asar, E está moi, moi boa. De momento que hai medianillo, é sardiña pequena. Hubo algunha da costa, ya en Ribeira, pero non sei nin como foi. Nós o que estamos traballando aquí é todo de Rianxo, pero a de Rianxo é sardiña, pero pequena. Si, este ano, si, este ano a sardiña está moi boa. De graxa e deso está moi boa. De momento só hai chouva a sardiña, non se lleve por aquí. A dúbida de vendedores e clientes é de cara a San Xoán, se para entón chegará a sardiña e tará bo tamaño. Conformaránse con esas? De momento non se ve sardiña. O que se aguanta de momento son os prezos. A sardiña estáse a vender nos mercados por debaixo dos 7 euros o quilo. O precio moi asequible este ano, moi asequible, está de 5 a 6 euros. Cando outros anos iba de 8 a 10, home, non sei chegado o día que tamén pode cambiar un pouquiño, claro. Dependendo do tempo como estea. A da sobre 6, 5 kilo. É como estamos vendendo, a da ría así. De momento sí, pero hai que esperar a que chegue San Juan. De momento o precio está ben, home. A sardiña encara reta hacia o seu día grande, agardando a acompañar as cacharelas galegas. Os seus sustitutos, o xuruelo e o churrasco, xa se preparan tamén por si son requeridos.